En canto á páxina principal da aula virtual, que é a que vemos cando iniciamos sesión, temos nesta versión de Moodle dúas. A área persoal, que é a que vemos cando iniciamos sesión, efectivamente, pero logo tamén temos a páxina de inicio do sitio. Ben, a páxina de inicio do sitio ten moito en común coa páxina de presentación da aula virtual. O que engadamos no corpo central só o imos ver cando estamos autentificados, pero se engadísemos bloques o veríamos tamén na páxina de presentación da aula virtual. Polo tanto, para facer este apartado da práctica, na que nos pide engadir lista de categorías e engadir bloques, a lista de categorías vou na engadir aquí, vai quedar como aparece neste apartado, pero os bloques engadireinos na área persoal, xa que son bloques que vai utilizar cada usuario e teñen que ser e poden ser distintos, vale? Para engadir a lista de categorías, fun á administración do sitio, a páxina principal e no apartado de páxina principal ao entrar no sitio, escollín lista de categorías máis cursos inscritos, en lugar de mostrar toda a lista de cursos, vale? Por que? Porque a un usuario, cando inicia a sesión, interesanlle os cursos nos que está inscrito. Os que non está matriculado non lle interesa para nada. E como administradores, se queremos xestionar os cursos, poderemos acceder á listaxe de cursos completas desde a administración do sitio. Vale? Non nos fai falla telos na páxina principal. Logo, dinlle a agardar os cambios e en inicio de sitio xa apareceu a lista de categorías. Ben, con respecto aos bloques, podería engadilos aquí, pero non quero que aparezan na páxina de presentación da aula, co cal voume á área persoal, premo en personalizar esta páxina, vale? Vemos que xa temos un bloque de calendarios e podemos agregar outro bloque, tamén nos pedía os usuarios en liña, e engadimos usuarios en liña. Ben, non existe nesta versión un bloque de mensaxes, polo tanto, remataríamos a esta tarefa de páxina principal da aula virtual desta maneira. E deixamos de personalizar e xa teríamos aquí os bloques engadidos para este usuario.